Profesionais e emprendedores do sector da hostelería que desexen reforzar a súa formación en enoturismo son os destinatarios dun curso de formación técnica, práctica e específica que organiza a Asociación Provincial de Empresarios de Hostalería e Turismo. Esta actividade, que conta con 20 prazas, desenvolverase no Concello de Lugo a finais de ano e será posible grazas a un convenio asinado entre o presidente da Deputación, José Tomé, e o máximo responsable da PEL, Cheche Real, polo que a institución achega 40.000 euros e a asociación algo máis de 2.000. Tomé Roca dixo que este curso ten como obxectivo apoiar e manter a actividade no sector, en concreto desenvolver actividades de promoción turística e gastronómica en Lugo, e subliñou que forma parte da aposta da Deputación por un turismo de calidade, de proximidade sostible e de experiencias. O curso afondará en diversos aspectos da viticultura e servirá para capacitar o alumnado en aspectos prácticos como a elaboración de catas de viño, maridaxe, servizo e xestión de sala, o traballo en adegas e a xestión do negocio. Ademais, as persoas participantes poderán coñecer as novas tendencias do mercado.